A homenaxe ao Playa de Menduíña 2 é o primeiro acto de conmemoración do primeiro aniversario do afundimento do Villa de Pitanxo. Hoxe celebrouse un emotivo acto no Concello de Marín para agradecer á tripulación desta embarcación o importante papel que xogaron na recuperación das vítimas e no rescate dos 3 sobrevivintes. O día 15 de febreiro cúmprese un ano do afundimento do pesqueiro en augas de Terranova. A traxedia deixou un cru balance. 21 dos 24 mariñeiros da tripulación faleceron no afundimento. Durante o acto, o presidente da Xunta quixo amosar o apoio do goberno galego ás familias. Sempre vai estar o carón de quen o precise. Creo que os familiares do Pitanxo, as vítimas, o siguen precisando. Eu por iso lle quero agradecer a todas as familias que se manteñan unidas. E volvo a dicilo, non é nada sinxelo, pasou momentos moi duros, momentos nos que supoño que se sentiría en soidade. Eu só espero que María José e a través de todas as familias encontrarades o apoio sempre do Goberno de Galicia. E así de seguir tendo sempre, sempre. Rueda asegurou que un alivio que finalmente se baixou o pecio para intentar resolver as dúbidas das familias afectadas. Tamén pola importancia que pode ter a información que se obteña para evitar que se repitan accidentes deste tipo. Despois de un ano tan duro, chega un momento de ter un pouco de alivio despois de tantos meses de loita, despois de tantos meses de insistencia e de reclamacións e incluso de rogos. Por que hai que chegar aos rogos en estas cousas? Que poida chegar algo de tranquilidade a quen hoxe en día seguide sufrindo. Esa operación de baixado ao barco que parece que se vai poñer en marcha non só ten que traer respostas, que as ten que traer. Ten que traer paz e seguridade de que algo así, si se pode evitar, non volva a suceder.